O Museo do Gravado de Artes acolleu o sábado o acto de entrega de diplomas do alumnado asistente ao primeiro obradoiro de gravado da Fundación Museo de Artes do Gravado a Estampa Digital. No acto participaron o presidente da Fundación e alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, a responsable de Igualdade da Deputación da Coruña, Ángela Franco, e o director do Museo do Gravado, Xoán Pastor Rodríguez. 24 alumnos e alumnas foron os participantes deste primeiro obradoiro de gravado que foi impartido polos profesores Rosana Calvo Agraso e Nacho Beiro. Durante o acto de entrega de diplomas, o director do museo anunciou que o Museo do Gravado quere continuar con estes cursos para conseguir crear unha escola de gravado do Barbanza continua durante todo o ano. Todas aquelas persoas que estén interesadas en asistir aos cursos poden anotarse no mail fundartes@gmail.com ou chamar ao 981 871 342. Dar as grazas aos profesores que impartiron este primeiro obradoiro de gravado, Rosana Calvo e Nacho Costabeiro, está por aí escondido como sempre. Esperar que o curso fora de proveito, ainda queda unha quenda que é a quenda de hoxe pola tarde, que vos animedes a continuar. O noso propósito é que crear unha escola de gravado do Barbanza, coa sede aquí no Museo do Gravado, e que continúe. Este primeiro curso estivo ben, os que asististedes xa sabedes que na técnica do gravado sempre se está aprendendo, nunca se dá aprendido, sempre se aprenden moitas cousas novas. A deputada provincial Ángela Franco destacou a idoneidade de pôr en marcha este obradoiro de gravado, reiterando o apoio da institución provincial ao Museo do Gravado de Artes. Como este Museo do Gravado, que se intente fomentar unha escola para a nosa comarca alrededor do mundo do gravado. Non me estendo máis, simplemente pôr ao vosso dispor e ao dispor deste museo e o que é a administración da Deputación da Coruña que represento xa aquí. Moitos parabéns a todos os que viñestes ao curso, moito ánimo e a continuar, vale? É un placer sempre estar con vos. O presidente da Fundación e alcalde de Ribeira agradeceu o traballo de todos os que fan posible o curso e anunciou a continuidade de colaboración entre o Concello e o Museo. Dicirvos que seguiremos en esta línea, que vamos a facer máis cursos, que en estes momentos estamos traballando desde o Concello con quen é o poseedor de todas e cada unha das coleccións que temos no Museo do Gravado, Javier Expósito, para firmar un comodato que máis ou menos, por entendernos, o que ven a ser é un préstamo a largo plazo, no que o Concello vai a ter absolutamente todo o poder de disposición, lógicamente, excepto a venta do que son as obras, e, polo tanto, pois sempre entras en unha cadea na que é máis posible facer actos formativos ou estar dentro do que é a actuación museística do Concello. Polo tanto, eu creo que en esta línea vamos a poder continuar. Durante estes días pode visitarse a exposición homenaxe a Castelao nas 3 salas do museo. Na sala 0, Florencio Maillo, Castelao os Cruceiros, Autobiografía e Experiencia Vital. Na sala 1, José Fuentes, Castelao Ose, e na sala 2, Sempre en Galiza, homenaxe dos gravadores galegos.